Representantes políticos dos 20 concellos do distrito de Pontevedra da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reclaman á Consellería de Sanidade medidas urxentes para solucionar os problemas da sanidade pública. O cumio convocado polo alcalde capitalino rematou cun manifesto dirixido a Julio García Comesaña. E estamos aquí en condicións de representantes dos cidadáns, que fomos elixidos para moitas cousas, pero que en todo caso temos que dar unha resposta conxunta e contundente ante unha situación de necesidade imperiosa de que o sistema sanitario público atenda a demanda dos cidadáns, pois teña un servizo acorde co século XXI. O cumio non asistiron voceiros nin alcaldes do Partido Popular, si o fixeron representantes de outras formacións das corporacións municipais, así como 9 alcaldes do BNG e do Partido Socialista. Hai unanimidade en todos aquí presentes para reivindicar eso e quero que se entenda que a nosa preocupación é que os nosos veciños e veciñas non teñan que peregrinar non se sabe por donde, para que teñan unha atención digna. O alcalde de Ponte Caldelas interviu en nome dos rexedores socialistas. Andrés Díaz puxo voz a unha das reclamacións que se recollen no manifesto, que o presidente da Xunta participe na reunión convocada polo conselleiro de Sanidade pro vindeiro 26 de xaneiro. A raíz desta convocatoria, convocounos tamén o conselleiro para o día 26, da última xuntanza. Agora pasaron 6 meses, a realidade é que nestes 6 meses empeorou notablemente a sanidade, aínda máis, si é que é posible, e polo tanto nos xa nesa xuntanza queremos pedir e exixir que este o presidente da Xunta. Isto é unha situación xa gravísima, intolerable. Os alcaldes confirmaron tamén que os seus concellos estarán nesta reunión convocada por Julio García Comesaña. Ademais, anunciaron o seu apoio á manifestación que a plataforma So Sanidade Pública ten convocada para o vindeiro 12 de febreiro en Santiago.